Noelia. Lo hicimos contigo, Noelia. Confío moito máis en min, sigo pensando que isto é un regalo da vida que non somos conscientes todavía. Bueno. Oh yeah. Oh yeah. Ter un poquinho máis de seguridade, ainda que teño que ter máis, pero bueno, encantada de estar neste programa porque tamén se aprende moito. Bueno, non me vin tan mal, Creo que Que genial, a verdade. Creo que fixen algunha vez peor no concurso que igual era por a miña... É unha experiencia que non olvidarei, eu dou gracias e non me quero ir. Boas, que tal? Chaume Tomás Facal, teño 26 anos e son enxeñeiro informático. Con ella soy feliz. Hombre, creo que algo mellorei, xa vexo as caras do principio xa... Jaime non ve este vídeo, non? Espero.